Debería ter Galicia a mesma hora que Portugal? Chega o momento de cambiar de horario e ábrese o debate. A próxima fin de semana, Galicia e o resto da península adentraránse no horario de verán, polo que na madrugada do sábado ao domingo os reloxos terán que adiantarse unha hora, é dicir, tocará dormir menos e ás 2 serán as 3. Pero por que os galegos non temos o mesmo horario que os portugueses? O globo terráqueo ten 24 franxas e cada unha delas correspóndese cun fuso horario que se calcula empregando o meridiano de Greenwich. Ao igual que a Reino Unido, a Portugal correspóndelle este fuso horario de referencia, o que supón unha hora menos con respecto a España. A situación comeza a ser confusa se temos en conta que Galicia e boa parte da península xeográficamente tamén lle corresponde o mesmo horario que Portugal. Ata 1940 España tiña o mesmo horario que o país luso, pero aquel ano, por decisión de Franco, os reloxos tiveron que adiantarse unha hora. Dende entón, en Galicia, o sol sae e ponse máis tarde que no resto de Europa Central. É por isto que se cuestiona o horario imposto, pero polo momento as propostas de cambio quedáronse simplemente niso.